Moi bons días a todos. Vamos dar comenzo a este pleno. Antes de empezar o debate sobre o mesmo, comentarlles que o pleno que puxemos para as 10:30 ben motivado por non estaba claro se tiña que vir a pleno ou non. O problema radica en que hai unha subvención que é de varios concellos, neste caso de Vila de Cruces e Lalín. É unha orden que quitou a Xunta de Galicia no seu momento. Esa orden non está claro que teñamos que ter acordo plenario, pero tampouco hai dúbidas sobre o mesmo, e, polo tanto, ante a dúbida, Cruces levou no onte a pleno extraordinario. Nos, aproveitando que tiñamos un pleno hoxe e que temos outro mañán, pero o pleno de hoxe, o último día para pedilo é hoxe, é o motivo polo que convocámoslo para 10:30, porque, según as bases de execución do noso presuposto, se hai 2 plenos no día, solamente se cobra un. Polo tanto, digamos que aforramos as asignacións que ten un pleno. Aunque está posto para 10:30, o que vos propoñería, se estades de acordo, é que ao rematar este, pois demos 5 minutos de receso e xa continuemos co seguinte, se vos parece. Estades de acordo todos? Entón, poñamos as 10:30, pero o secretario díceme que se estamos de acordo, se hai unanimidade, que podemos empezar tanto que sexa antes como despois. Entón, damos comenzo ao pleno pedido por compromiso por Galicia, CTTT, PSOE e BNG, de adopción de acordos para solicitar a urxente e inmediata dotación a Lalín e a comarca dunha ambulancia medicalizada de soporte vital avanzado e outros relacionados con isto. Ten a palabra César. De menor a maior ou como se llama? Vamos de menor a maior, polo tanto, primeiro intervén o Bloque, logo intervén o PSOE e logo o compromiso, e logo contesta o Goberno. Ten a palabra para empezar o debate o Bloque Nacionalista Galego. Sí, bos días, saudar a xente que nos acompaña e tamén especialmente os técnicos do 061 que están hoxe presentes e que coñecen e sufren de primeira man o tema que hoxe nos ocupa, non? Xustificaba vostede o pleno que temos despois, dista moito da realidade, o que vostede di, pero falaremoslo no seguinte pleno, non? Mire, no que nos ocupa, este é un pleno que nos vimos forzados desde a oposición, porque queríamos darlle o protagonismo que merece, porque non nos esquezamos que aquí non estamos falando dunha pista ou de outro tipo de instalación, senón que estamos falando de vidas humanas, de salvar vidas humanas. Eso é o que ocupa este pleno. E como iso que nos ocupa hoxe, este pleno é unha oportunidade non para a oposición, como algún de vostedes pensa, é unha oportunidade para que este goberno rectifique unha postura totalmente indefendible, unha postura totalmente irresponsable e unha postura que, desde logo, nada ten que ver cos intereses dos veciños e veciñas de Lalín, non? Claro, vostedes son un goberno, obviamente, do Partido Popular, que antepuxeron os intereses partidarios por riba dos intereses dos veciños. Eu entendo que isto é dos peores pecados en termos políticos que un goberno pode facer na súa xestión. Incluso poño un exemplo claro, non, nesta afirmación que estou dicindo. Un exemplo claro como é que o único Partido Popular e o único goberno ao mesmo tempo tamén que votou en contra da moción que o BNG presentou nos concellos da comarca para que os concellos, para que as corporacións municipais apoyaran unha ambulancia medicalizada foron vostedes. Isto é algo que vai estar no seu haber o resto dos anos e o resto da súa xestión. E iso, obviamente, o que lle debía é sonroxar e non, desde logo, aínda a veces parece que teñen máis que dicir. E antepoñer esos intereses supón poñerse do lado dun goberno da Xunta de Galiza que está discriminando clarísimamente a esta comarca, non? E nós, frente a iso, nós, como BNG, e a máis, nos este un tema no que, non é novidoso, nos este un tema que desde fai moitos anos o pedimos. A ambulancia medicalizada para nós non é un rollo de esnovismo. A ambulancia medicalizada para nós é unha reivindicación histórica que a fixemos sempre sin ningún tipo de contradición, sin ningún tipo de,
pois, de salvedades interesadas e, polo tanto, levamos moitos anos reclamándoa, porque entendemos que, desde logo, é a solución para salvar esas vidas que falamos, non? Ben, chegados a este momento, bueno, pois, nos vimos na obriga, cando presentamos precisamente o BNG neste pleno, presentou a moción para que tivéramos unha ambulancia medicalizada e vimos como este goberno, como o Partido Popular, votou en contra da mesma, non? Un voto que, desde logo, insisto, foi totalmente sorpresa, porque, claro, a ver, votar a favor tamén nos seus casos non garante nada, non? Porque non estamos acostumbrados a ver como vostedes votan a favor de cousas que afectan a Xunta e depois non fan absolutamente nada, pero que neste caso nin ese paripé quixeron facer xa para agradar aos seus responsables de Santiago. E por iso tivemos desde o BNG que liderar o que foi o traballo para pedir esta ambulancia medicalizada, para que, desde logo, se falara e se coñecera na sociedade o que era un problema tan crucial como este e cal era a solución, como a ambulancia medicalizada, algo que ninguén a día de hoxe cuestiona, e que, polo tanto, tivemos distintas iniciativas, tanto no Parlamento galego a nivel institucional como a nivel social. No Parlamento galego vimos e asistimos abochornados como o presidente da Xunta comete o peor que poda cometer un presidente dun goberno, como é mentir, dicindo a unha proposición, a unha interpelación da voceira nacional do BNG, Ana Pontón, mentindo descaradamente, dicindo que íbamos ter unha ambulancia. Vimos que ese mesmo día se lle queu a súa propia mentira e vemos que o que temos, e falaremos despois diso, dista moitísimo de dar resposta ás necesidades que os nosos veciños e veciñas teñen. E despois, obviamente, trasladamos a esta corporación municipal, despois dese acontecemento, unha moción onde vostedes votaron en contra tamén de solicitarlle a Xunta ao seu goberno que nos dote dunha ambulancia medicalizada. Ben, e frente a iso tamén quixemos facer un traballo social na rúa, un traballo social de dar a coñecer, como digo, esta problemática e a solución á mesma. E onde conseguimos, e teño aquí unha copia delas, de todas estas sinaturas, todas estas son sinaturas de veciños e veciñas de Lalín, casi 5.000 en Lalín, obviamente, que nos dera o BNG ter estes votos. Se tivéramos estes votos, este problema non o teríamos, pero vostedes non se rían, porque sí, porque lles digo, non é un chiste, un chiste malo é ter un goberno que vota en contra dunha ambulancia para os seus veciños. E lle digo unha cousa, o BNG tivo que facer, poñerse na posición que o seu goberno tiña que ter como goberno, que é defender para os nosos veciños esta dotación. E como vostedes fixeron caso omiso das súas responsabilidades, fixémolo desde o BNG. E por eso aquí temos moitísimos veciños e veciñas que ni moito menos son votantes do BNG, ni moito menos, pero que desde logo coinciden co BNG en que é moi necesario mellorar esta dotación para a LIN. E non escoiten o BNG, non escoiten a ningún partido de oposición, pero escoiten aos veciños. Vamos, e xa anunciamos cando registramos estas sinaturas a semana pasada no Parlamento, presentar outra iniciativa para que se pronuncie o goberno da Xunta pedindo unha ambulancia. E o gallá nos equivoquemos, pero estamos vendo que nesta sinrazón na que vostedes están situados e neste despotismo van volver, sin ruborizarse unha vez máis, como nos asistimos varias veces no Parlamento galego, a votar en contra sin dar un só argumento. Bueno, sí, dan un argumento, permítame, que é a falsedade, que ademais aquí tamén se esgrimiu ese dato, de que non fai falta en base aos servizos que a propia 061 fai. Mire, voume remitir unha información para ver a falsedade na que o seu goberno da Xunta de Galiza está asentado para xustificar o injustificable, como dá uns datos o 17 de decembro, obviamente do ano pasado. Mira unha cousa, administro o tempo como queira, pero vanlle 7 minutos e ten na primeira intervención 8, e na segunda 5. E son 3 grupos políticos, estamos falando dunha hora de debate, polo tanto, eu advirto para que o sepa. Correcto, é un pleno extraordinario. Perdóneme, con un só punto. Se ustedes se adiren ao regulamento para o que lles convén, nós tamén, faltaría máis. Logo que pasa, que somos menos que vostedes? Non, vostedes sempre son máis, menos en votos, no resto son máis que vostedes, sempre. Xa, por eso gobernamos. Pero por eso, claro, por a lei electoral, pero non porque teñan máis votos que os tres da oposición.
Por lo tanto, o que lle pido é certa flexibilidade ante un tema desta importancia. Se sei que para vostedes non carece de importancia, para nós ten moita. Pídolle flexibilidade de 2 minutos, porque o tema... Continúe, por favor. Home, estamos falando que depois vamos ter un pleno de coña pola súa nefasta xestión de que se lles pasa unha subvención que caduca hoxe. Continúe, por favor. Home, por favor. Non sabe vostede o que fala. No, claro, vostedes sin cruces, dos gobernos, vamos, idílicos. Por lo tanto, os datos que dá o seu goberno dicindo dos servicios do 061 é que fan ni máis ni menos que 200 operativos mensuais na comarca, as 2 ambulancias de servicio vital como é o tema de Silleda e a de Lalín, cando a realidade é completamente distinta. E vou dar os seguintes datos para que vostedes os trasladen se non son coñecedores e lle den algún tipo de explicacións. No que vai deste mes, a 28 deste mes, a ambulancia de Lalín fixo 175 servicios, unha media algo superior a 6 por día, e a de Silleda unha media de 5, vale? E vostedes din que fan, frente a isto, as súas contas, fíxense, eran 200 os que vostedes din, cando a realidade que é o doble. Din que no 2019 en todo ano fixeron 2.427, datos de vostedes que saíron nos medios de comunicación, cando a realidade, só entre esas 2 ambulancias que temos entre Lalín e Silleda, superan os 5.000 servizos, máis do doble dos datos que vostede dan. E a iso lle temos que sumar o desa ambulancia de xoguete que xa tiñamos e que vostedes puxeron agora, e tamén, obviamente, os servizos que se suman de ambulancias, que cando aquí habitualmente quedamos sin cobertura, porque saen operativos destas 2 ambulancias dos concellos que veñen da Estrada Melide, Carballiño e Chantada. Isto é a realidade que estamos padecendo. Unha realidade sumada. A atención sanitaria de recortes continuados que nos últimos anos sufrimos. Señor Vilariño, vaya terminando, por favor. Sí, vou terminando, deme un minuto. E, polo tanto, eu lles digo unha cuestión, isto é exclusivamente unha decisión política. Non se denunciamos, por exemplo, no mes de maio, cando houve o concurso, e vostedes non abriron a boca, que non existía a ambulancia medicalizada. Frente a iso nos puxeron un vehículo de reparto, que podía ser de libros, de pan, do que vostedes quixeran, sin técnico, con un só técnico, perdón, que obviamente se conduce seres incapaz de atender a persoa. Algo que tamén lles quero preguntar, a ver se non é certo o que dixo o BNG, a ver se non é certo. E contésteme, por favor, porque vostedes tamén mentiron aquí nesta sede. É certo que unha Señor Vilariño, van casi 11 minutos, vaya rematando, por favor. Non me obliga a retirar a palabra, van 11 minutos. É a un, e polo tanto, o ser a un, non é asistencial e non pode facer urxencias e emerxencias. É certo, como denunciou o BNG, que esa ambulancia estaba... unha persoa era que xestionaba esa ambulancia e non tiña titulación. E resulta que cando denunciamos a Xunta nega, e o día seguinte, ou 2 días despois, esa persoa deixou de traballar curiosamente nesa ambulancia. Como é posible que vostedes digan que esa ambulancia de apoio, o 70%, vai facer 24 horas, 365 días cunha soa persoa? Dígame como é posible eso humanamente e laboralmente. Por lo tanto, rematando, e lle agradezco o tempo que me está dando maiores, o que lle quero transmitir a xente é que teñen que rectificar a súa posición política, teñen que poñerse do lado dos veciños. E nós tamén, como Benegalle, queremos dar un mensaxe claro aos veciños, que non callamos no pesimismo, porque se vostedes siguen daqui a setembro, negándolle aos veciños esta mellora tan importante, desde logo hai unhas eleccións no mes de setembro, a Xunta na que, se desde logo o resultado saínte delas depende do BNG, e aseguro que isto vai ser unha realidade para os nosos veciños. E buscamos con isto... Moitas gracias, señor Vilariño. Un minuto. E buscamos con isto que os nosos veciños non teñan que coller taxis porque a ambulancia non lle chega, que non teñamos que sumar a lista de mortos máis nomes de veciños desta comarca. Eso que buscamos con esta iniciativa, e eso nos termos que tiñamos que ter este debate. Moitas gracias. Partido Socialista, quen fai uso da palabra? Señor Santalla, ten a palabra. Moitas gracias. Moi bo día a señoras concelleiras, señores concelleiros, señor alcalde, veciñas e veciños de Lalín que hoxe nos acompañades, todos tamén os que nos estades seguindo por internet,
os técnicos tamén de emerxencias que hoxe estades aquí, diputados do Parlamento de Galicia que tamén nos estades acompañando, dado que é un pleno posiblemente dos máis importantes que se debateu en este consistorio. Ben, é verdade que todos os plenos que debatimos aquí, todos son moi importantes, pero posiblemente este pleno liderado por a oposición é dos máis importantes que se van a debatir e, sobre todo, de intereses vitales para as veciñas e veciños de Lalín e tamén dos concellos de Golada, de Rodeiro e de Dozón. Pois o señor alcalde, pero como todo está grabado, a nós gustaríanos empezar este debate e gustaríanos tamén que empezara o señor alcalde con este debate en un plano claro de consenso, porque así o fixemos cando os socialistas no primeiro pleno desta legislatura presentamos a primeira moción que foi a de pedir unha ambulancia para o Concello de Lalín. Vostedes se recordarán que aquela moción foi aprobada por unanimidade. Aprobamos neste pleno, penso que era un 24 de xullo, aprobamos pedirlle á Xunta de Galicia e concretamente á Consellería de Sanidade unha ambulancia medicalizada para Lalín. Por lo tanto, eu creo que sí, o pleno está afortunadamente grabado e daquelas todavía o señor secretario ademais escribía todos os acordos deste pleno. Por lo tanto, ese debera ser o debate. O que pasa é que non sabemos por que vostedes cambian ou se a ustedes lles obligan a cambiar desde arriba, porque esa amistad que ten o señor Crespo con todos os conselleiros que viñeron desfilar a Lalín, señor Crespo, non conseguimos nada de ninguna consellería, pero todos viñeron desfilar a Lalín. E o outro día usted tuvo a oportunidade de estar en Madrid co señor Feijóo, que todos o vimos. Mellor oportunidade para dicirlle que mande para Lalín unha ambulancia, eu penso que non a tuvo nin a vai ter. Bueno, seguramente terá os próximos días, cando sexa o Concello de Lalín. Pero esta é unha necesidade. E nisto estamos todos e todas de acordo. Creemos que todos pensamos que Lalín ten necesidade de outra ambulancia. E non nos vayan ustedes a dicir, supoñemos que ademais aquí temos unha experta, al menos ela considerase unha experta, a señora Montoto, non nos vaya a dicir que esa furgoneta que pintaron de ambulancia pois é o que nos van a mandar para Lalín. Xa sabe usted, señora Montoto, os problemas que tuvo desde personal non cualificado, a calificación desa furgoneta que de ningún xeito se pode considerar unha ambulancia. Bueno, se vostede quere os datos, que seguramente os ten, se non os ten, podemos os dar. E máis, podemos aconsellar aos técnicos, deberan o facer ustedes, e usted mesmo, deberá facer que esa furgoneta disfrazada de ambulancia para Lalín non debe facer determinados servicios. Vostede sabe o ben e supoño que neste pleno fará mención a ele. Mire, eu que seguramente como vostedes recorremos todas as parroquias de Lalín e nelas as veciñas e os veciños nos pedían algunhas consideracións. Moitas delas, bueno, veñen relacionadas cos camiños, veñen relacionadas cos servicios, veñen relacionadas cunha serie de cuestións, pero eu e os socialistas nunca olvidaremos de algunha veciña que nos pediron, e me recordo concretamente de unha veciña de Oirós, que nos pideu encarecidamente, de Bendoiro, que nos pideu encarecidamente a necesidade dunha ambulancia para Lalín. Por que? Porque esa señora estuvo esperando
máis de unha hora por unha ambulancia que ao final chegou, pero nunha situación prácticamente de desesperación. Isto pasa a diario, desgraciadamente, en Lalín. E se non pasa en Lalín, pois pasa en concellos limítrofes. Acaba de dicirse que a ambulancia de Lalín fai a diario máis de 7 servicios. A diario teñen que vir ambulancias de Astrada, ambulancias de Chantada, ambulancias do Carballiño, que, por certo, gozan de un mellor servicio que o noso, que teñen dúas ambulancias, acaban de darlle unha ambulancia nova. A Estrada, que ten un mellor servicio que o noso, tamén, afortunadamente para eles, e seguramente é insuficiente, pero teñen dúas ambulancias. E, sin embargo, para Lalín, pois para 27.000 habitantes, que é o noso entorno, 27.000 habitantes e unha superficie de máis de 580 kilómetros cuadrados, con unha distancia de un lado a outro de máis de 50 kilómetros, sin contar a distancia que hai que facer hasta Santiago en moitos casos, pois dispoñemos, señores e señoras concelleiras, dispoñemos de unha ambulancia e de unha furgoneta de apoio. Iso é todo o que temos en Lalín. Unha ambulancia, ben é verdade, unha ambulancia medicalizada, costa en torno a 600, 700.000 euros por os datos que nos dispoñemos. E ben é verdade que tamén todas e todos sabemos, e miren, nin siquiera o vou criticar. Este é o presupuesto que lle dedican vostedes, os do Partido Popular, pois a asistencia os curas no tema da saúde pública. Nin o siquiera o vou a criticar porque, oi, pois seguramente para moitos ciudadanos e ciudadanas, pois é un tema que incluso lle parece necesario, pero o que non pode ser é que haxa 700.000 euros para iso e, señor Crespo, non haxa 700.000 euros para unha ambulancia. E eu podo entender que o señor Crespo en estes momentos este máis preocupado no cocido para ricos que para unha ambulancia. Hasta aí podo entendelo, ele está cas súas cousas, non cabe a menor duda. Ele parecelle tamén que seguramente nunca vai a precisar unha ambulancia. Señor Crespo, unha ambulancia, desgraciadamente, podemos necesitala todos en calquer momento. Pero vostede, señora Montoto, que se considera unha experta en este tema, non entendemos como non está defendendo as súas veciñas e os seus veciños. É dicir, e ademais, contradicíndose un pleno que fixemos, me recordo perfectamente, en xullo, onde usted pideu clarísimamente unha ambulancia medicalizada e que aprobamos en este pleno, ademais, por unanimidade. Que pasou para que usted recúe desta maneira? É dicir, usted terá que explicarlle ás veciñas e aos veciños de Lalín que, sendo unha profesional como é, diga que non se precisa unha ambulancia medicalizada en este concello. Pois mire, Señor Santalla, vaya terminando, por favor. Termino. Ustedes saben o que pasa? Ustedes predican exclusivamente ca mentira. Exclusivamente, porque no seu programa electoral iba no número 2 unha ambulancia de número 2, señor Crespo, de número 2, porque usted sabe moi ben o que ten que dicirlle á xente. O que pasa é que despois incumple permanentemente. Por iso, usted tamén ten unha desgracia. Nós, os socialistas, miramos sempre a xente de cara. E ustedes teñen que mirar de lado, teñen que mirar para baixo ou teñen que mirar para arriba, porque son incapaces de mirar a xente de cara, porque minten permanentemente. Minten no Parlamento, como minteu o señor Feijóo, querendo engañar aos veciños e as veciñas de Lalín con unha ambulancia cando nos mandou unha furgoneta, e minten permanentemente cando ustedes dicen que van a pedir unha ambulancia e despois, a hora de pedila, pois deixan aos veciños e as veciñas de Lalín da maneira que nos están deixando. Santalla, vai terminando, por favor. Como dice xa moita xente de Lalín, dice, e remato, para parir non vayas a Verín e para mancarte non veñas a Lalín. Muy bien, moitas gracias, señor Santalla. Ten a palabra, compromiso. Bo día a todos e a todas. Especial agradecemento a asistencia hoxe de veciños e veciñas, de profesionais de ambulancias que estou vendo entre o público, de exconcelleiros, varios, algún do BNG, algunha compañeira de goberno do anterior mandato, do deputado do Partido Socialista Julio Torrado, que agradecemos moito a súa presencia. Miren, coñecendo como funciona o goberno de Lalín, e sabendo
da prepotencia en termos sempre políticos a que nos teñen habituados, sabemos que para eles é un pleno de mero trámite, non? E este non é un pleno de mero trámite para os veciños e veciñas de Lalín, sen dúbida. Toda esta cuestión que estamos tratando hoxe, neurálxica, prioritaria, é unha cuestión que está causando alarma social en Lalín. E eu creo que é un tema para rirse pouco, para tomar cartas no asunto do que realmente fai falta, non? Votar en contra dunha iniciativa deste tipo para que se dote a Lalín, como teñen outras comarcas senlleiras e importantes deste país, medios para salvar vidas, é antítese do que se debería facer en política. Eu pregunto para que vimos algúns a política, se para mellorar as condicións de veciñas e veciños ou simplemente para ter aquí debates políticos absurdos, innecesarios, e cun contido cando menos discutible, como temos en moitísimas ocasións, e chegar a votar en contra de cuestións que causan mortes e que causan desgracias familiares a moitísima xente. Eu, dende logo, o Grupo de Compromiso, e en este caso estou convencido que me deixan falar tamén polo resto de grupos da oposición, non vimos a política para votar en contra de cuestións vitais e neurálxicas para os veciños e veciñas de Lalín. Eso creo que o temos todos claro. E gústame especialmente a presencia de veciños e veciñas, se decía, de profesionais, de políticos de outras institucións. En esta cuestión, porque o que está demostrando o Goberno da Xunta todos os días, o Goberno do Partido Popular da Xunta todos os días, é que se hai movilización cidadana e se hai política con mayúsculas feita dende a oposición, recúan. Estamos lo vendo na cuestión do paritorio de Verín, como a Xunta de Galicia e Feijóo desdixe en tempo récord e por cuestións electorais do que pasou en Verín. Estamos vendo coa cuestión da mina de Touro tamén, como recúa o Partido Popular. Estamos vendo como incluso o Partido Popular de Ourense está facendo de verso solto. Desto, señor Crespo máis eu, podíamos falar horas e horas, porque coñecemos ben como funciona o Partido Popular de Ourense. En contra, incluso, das medidas do Partido Popular en Compostela, e chegan a Lalín, é o único lugar da comarca no que teñen os arrestos en termos políticos de votar en contra dunha ambulancia que pode salvar a veciños e veciñas de Lalín. E eu pregúntome, cando hai un accidentado en Lalín, quen ten que atender a esta persoa? Profesionais médicos, ambulancias convenientemente dotadas, ou ten que trasladalos como está pasando a Policía Municipal ou incluso os taxistas? En Lalín estamos no século XXI ou exactamente onde estamos? Seguimos na época dos carros para atender as persoas, fosas comuns, ou estamos no século XXI dándolle premios ao goberno anterior precisamente polos avances tecnolóxicos que temos en esta casa? En que Lalín queremos estar? No Lalín que se lle nega dereitos fundamentais e básicos aos veciños, ou en un Lalín no que simplemente o señor rexidor en este momento do seu grupo de goberno consideran este tipo de plenos tan importantes como un mero trámite político? E a ver se acaba o antes posible para poder aprobar unha pista, que me parece ben, entre o Concello de Viladecruz e o Concello de Lalín. A que estamos en política? Eu, dende logo, teño clarísimo para o que estamos. E o burdo intento que tivo o actual presidente da Xunta, Dios quera que sexa por pouco tempo, presidente da Xunta, no Parlamento anunciando ambulancias de xeito ambiguo para tranquilizar de determinado tipo de ánimos, e ao minuto salir o actual rexidor xa en redes sociais dicindo que eso era grazas ao mérito das xestións que fixeran eles na oposición, é a demostración máis palpable de que lles vale absolutamente todo por cuestións electorais. Eu, na segunda intervención, falaremos de outro tipo de cuestións para decirlle aos veciños e veciñas de Lalín, aos presentes, aos que nos escoitan, que teñen unha oposición que son os que están demostrando que están realmente ao lado dos veciños, que teñen unha oposición que sí que se preocupa polos problemas prioritarios do Concello de Lalín, e que teñen unha oposición que cada vez que faga falta vai estar velando polos seus intereses, mentres outros se dedican con políticas de contratos menores a outros menesteres. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Cuña. Ten a palabra Eva Montoto por parte do Grupo Popular. Hola, bueno, bo día a todos, tamén ao público, gracias por vir.
E máis, eu gustaríame que puidéramos ter aquí a 20.000 habitantes para que puidaran escoitarme e que polo menos salisen daqui pensando que eles quixeran de min e do que eu digo, pero tras haberme oído realmente e non tras o que dixeron que dixen. Eu quero empezar dicindo que o debate no que estamos inmersos hoxe ten dúas vertentes. Unha é puramente política e outra puramente técnica. Eso está claro. Curiosamente, todo o debate dos últimos meses en torno a este tema foi puramente en clave política. E vostedes presentanse hoxe a este pleno extraordinario nunha acción política, e repito de novo porque insisto nesta palabra, conxunta, e non como partidos separados, mesmo o anterior alcalde se toma a liberdade de falar como facía no seu momento polo resto de grupos políticos, como goberno que eran. Así o decidiron vostedes. Decidiron, entendo que actuar co mesmo proceder que actuaron no seu día como goberno, presuntamente apuntando todos na mesma dirección, semella que os están aquí, pois igual, semella que non teñen discrepancias, non sei se me equivoco. Está claro que aquí minten, e eu quero deixalo moi claro, e temos actas e temos vídeos. Antes pediron unha cousa cando eran goberno, e hoxe, aquí, igual que nos últimos dous plenos, pediron outra ben distinta. Entendo que tamén estarán de acordo no que asinaron. Entendo que todos os grupos políticos que están hoxe aquí e que estaban no seu momento no goberno asinaron hoxe conxuntamente a decisión, igual que no seu momento asinaron conxuntamente outras mocións que se trouxeron. Eu pediríalles que non esquezan vostedes o que aprobaron estando no goberno. Por certo, sempre co apoio do Partido Popular. Hai pouco máis dun ano, e non falo de fai moito, senón en outubro de 2018. Unha moción na que o que pedían nada ten que ver co que piden hoxe. E igual tamén vostedes deberían explicarlle este cambio de criterio aos veciños. Semella ao escoitalos falar que estamos moito peor agora que cando gobernaban vostedes. Cando a realidade é que non pasaron máis que a 7 meses e que a diferencia é que temos unha ambulancia máis, un vehículo de apoio. A ver se alguén pode explicarme. Semella que o que antes lle valía cando eran goberno iban a algo de mínimos, que era cando lles tocaba xestionalo e negocialo a vostedes como goberno, cando lles tocou, o que pedían era moito menos e aínda así non fixeron nada. Nada máis que enviar as mocións que aquí se aprobaban por maioría á Consellería. Non moveron absolutamente nada máis que isto. O cal demostra o grau de cinismo, e permítanmo, que teñen vostedes con este tema. Está claro que para vostedes a día de hoxe a ambulancia medicalizada é unha ferramenta política. E vese as claras, e logo explicarei se queren máis a fondo, e explicarei a toda esta xente o seu cambio de criterio. Cando gobernaban en Lalín, propuxeron un servicio que nada ten que ver co que piden agora. Nada. Pero claro, encontraron aquí unha boa ferramenta de desgaste tanto ao goberno de Lalín como tamén, claro, ben cerca unhas eleccións autonómicas, como ben dixo o señor Paco Vilariño. A mí gustaríame, para rematar a miña primeira intervención, que me responderan algunhas preguntas. Que cambiou dende marzo de 2019? Por que estaban tan caladiños en marzo e 6 meses despois todo lles parece pouco e fan unha campaña totalmente distinta? O concelleiro de Sanidade do seu goberno, Nicolás González, dixo en varias ocasións neste pleno que non se xustificaba unha ambulancia medicalizada en Lalín. Porque aquí o que se votou, sendo Rafael Cuíña o alcalde, e sendo vostedes o goberno, nada ten que ver co que piden agora. E só pasaron 6 meses. Eu pregúntolles, non estaban de acordo co que decía o seu concelleiro daquelas? Ou o señor Santalla, o señor concelleiro Nicolás González Casares, persoa do PSOE de Lalín, que, hasta onde eu sei, segue mandando e moito no PSOE de Lalín, equivocábase ou equivócanse vostedes agora? Gustaríame que ele estivese aquí e que pudera dar a súa opinión e que tuvese a valentía que tuvo moitas outras veces en este pleno. Porque el, igual que a min, e a diferencia dos que estamos neste pleno, e refírome aos políticos,
era sanitario antes que político. E se algo non fixo con este tema, foi facer política. Porque sabe, tanto el como eu, e supoño que moitos dos que están aquí presentes, pero non dos que estamos habitualmente, sí que conocemos a realidade do que é a fina línea entre a vida e a morte. E, polo tanto, eu non me permito, nin me permite a miña ética, facer política da sanidade como tampouco lle permiteu ao señor Nicolás González Casares. En este tema, superáronse moitas barreras, moitas, e por interese puramente político. Hai un ano non pedían unha ambulancia medicalizada como goberno de coalición e agora sí que a piden como matrimonio de conveniencia. Agora aparecen plataformas, perfis de Facebook que volven a ter detrás mans vantaxistas de políticos porque obviamente se está movendo o tema a nivel totalmente político. Eu só lles digo, o PP de Lalín estuvo sempre e seguirá estando ao lado dos veciños, que para iso estamos aquí. Díxeno desde o principio e seguirei no dicindo. Se eu estivese na calle e se eu fora profesional e demais, e como ciudadana, o que me tocaría seguramente sería asinar aí. Pero é que agora mesmo non estou en ese punto. Agora mesmo estou no momento de xestionalo, de conseguilo. E estou intentando facer como as ferramentas que creo que son as mellores e as máis adecuadas. Eso é o que estou facendo. E vou seguir defendendo a sanidade de Lalín igual que o fixen no 15, no 18 e no 19. Vote o que vote nunha moción. Porque, como ben dixo o señor Paco Vilariño, o que votemos nunha moción aquí non é a decisión que se vai a tomar. O importante é o traballo que se faga. O PP de Lalín non tuvo ningún cambio de criterio. O PP de Lalín, dende que eu son concelleira, e non me remontei a máis atrás, sempre votamos a favor da ambulancia medicalizada cando aquí se facía en consenso. Cando aquí vostedes viñan e entre todos decidíamos pedir unha ambulancia medicalizada, indo a máximos, para conseguir o máximo que se pudera, e oxalá pudera ser unha ambulancia medicalizada. E así se fixo, e así o votamos, e así o defendín aquí. Na última moción que trouxeron vostedes, na penúltima, cando nós xa éramos goberno, mantivamos a mesma postura, e vostedes non solicitaban unha ambulancia medicalizada. Propuxo como a transaccional o señor Paco Vilariño e eu. Pero escoítenme, era en termos de non, vostedes non o son, en termos de consenso. En termos de consenso, cando eu podía coller esa moción e chegar alá, e en termos de consenso e de ética e moral para con quen temos que pedir as cousas, respeto institucional, podía chegar con esa moción e dicirlle todos os grupos políticos estamos de acordo, nós incluídos. E isto é o que queremos. Dende o momento en que vostedes empezaron a facer política, dende o momento en que empezaron a xogar coa vida e a morte, dende o momento en que sacaron notas... Vostedes, si máis ni máis, empezaron a facer política deste tema, empezaron a facer unha campaña, e aí foi cando eu lles dixen, seguirei negociando o máximo que poida para este concello e para esta comarca, porque é o que me toca neste momento. Pero díxenlles, non vou a entrar no xogo de empezar a atacar as persoas ás que temos que pedirllo. Creo que a diferencia clara é como queremos conseguilo. E eu agora estou no momento no que teño que conseguilo con xestión. E eu, para xestionalo, non quero ir en contra de quen non lo ten que dar, e sea do partido que sexa. E isto vou no defender hoxe e vou no defender sexa o partido que sexa alá. Porque a min na miña casa enseñaronme que se queres pedir algo non podes dar unha bofetada primeiro. Sí. E cando vostedes empezaron a facer política, Eva Montoto e o Partido Popular de Lalín votou en contra desa moción dicindo que eso non significaba que seguiríamos loitando por conseguir o máximo posible e que eu quero para Lalín non unha ambulancia medicalizada. Gustaríame ter o chus directamente aquí e vou intentar facer todo o que se poida para mellorar a sanidade, porque eu vivo aquí, fago polos veciños, fago por min e son nai e traballo nunha UCI de pediatría. Os políticos que están desde aquí non me explicar o que é a diferencia entre a fina línea da vida e a morte. E non vou permitir que se xogue con eso mentre eu este neste pleno. E, polo tanto, seguirei no loitando e espero dar boa conta do recado e espero poder traer resultados a Lalín, pero votarei o que considero oportuno en cada momento nas mocións porque vostedes saben
que a moción non é o que define todo. E cando vostedes deixen de xogar a política con este tema e volvan ao consenso que aquí houbo, mentras estivo o señor González Casares, e no primeiro pleno que se estivo falando deste tema cando nós xa éramos goberno, nós volveremos votar a favor dunha ambulancia medicalizada e apoiareime nas nosas mocións deste pleno e estes acordos plenarios para ir alá e pedila. Pero cando vostedes estén xogando a política, eu seguirei no negociando como poida, pero non me vou subir ao carro de darlle unha labazada a quen lle teño que pedir algo. E a diferencia é sustancial. A diferencia é saber en que postura queremos chegar ali para pedir as cousas. E remato a miña primeira intervención. Moitas gracias. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Perdón, unha cousa, é que me din que non se está retransmitindo o pleno. Gustaríame confirmación desto. Señor Viz, que está aí, digo... A ser culpa do Partido Popular. Bueno, A ser culpa do Partido Popular. A ver. Demos a orden de que... perdón, Su ingeniero informático. unha cousa, a mí se vi isto de que a nivel xeral, eu confío absolutamente na Ben, palabra do técnico. Señor Vilariño, ten a palabra. Eso non quitará que se este grabando para subir, non? Moi ben. Bueno, é mala sorte. Eu tamén me sumo a que non teño máis mínima dúbida do que acaba de decir o traballador municipal. Mirade, Eva, estou no fío argumental da túa intervención casi o 100% de acordo. Mira o que che digo. En que? Que é un problema político, efectivamente. É que nós aquí non estamos a facer amigos, nin estamos a xogar as casiñas. Estamos a transformar unha realidade. Eu entendo que iso é a política. Unha ferramenta para mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. Iso é a política. O vos que vos pensades que é a política? Os salarios multimillonarios que vos puxechedes neste goberno? Hombre, e non o digo por ti, precisamente, que ti non o puxeches. Por lo tanto, a política é esa ferramenta que ten que transformar, para mellorar os problemas, para mellorar a realidade, neste caso, tan nefasta dos nosos veciños. E, polo tanto, como insistimos desde o BNG, que claro que isto é política, temos que trasladalo ás institucións, o problema. Porque, claro, os que creemos que nas institucións... Eva, eu non te interrompín en ningún momento. E de verdade que fixen esforzo. Non me interrompa, señora concelleira. E os que creemos que nas institucións reside a capacidade, e para iso están, non só para que cobredes esos supersalarios que tedes, a capacidade de mellorar e de tomar decisións que se efectivicen no que solicitamos, pois teremos que trasladar vía institucional tanto o Concello de Lalín, que teña unha posición manifesta a favor, tanto como fixemos como BNG na Xunta de Galicia, que sistemáticamente vostedes votaron en contra, pois iso é a política. Hombre, es que a ver se agora aquí non somos políticos, aquí non vimos a facer política. Hombre, e en política, cando alguén que ostenta o poder se nega a facer iso, pois haberá que pedirlle responsabilidades. E cando alguén se enroca nunha posición nefasta para os seus veciños, teremos todo o dereito desde o BNG a facer unha campaña social. E como vostede pode dicir que se estivera do lado dos veciños asinaría aquí? Pero como vostedes son capaces de distinguir o papel dun político aillado e en fronte dun veciño? Nós entendemos a política dun xeito radicalmente distinto no BNG, que é precisamente que esa contradición para nós non existe precisamente a forma de cambiálo. E mire, claro, e así entendemos moitas cousas. Programa do Partido Popular das últimas eleccións municipais, que non fai moito, verdad? Onde, no apartado de sanidade, no primeiro punto, pon axilizaremos coa Consellería de Sanidade a construción dun novo centro de servizos integrados do CIS no Alto de Vales. Negociaremos a mellora da cobertura asistencial coa dotación dunha ambulancia medicalizada. Isto era o seu programa. E fronte a isto, e cando nós fixemos a campaña, resulta que vostedes fan un argumentario, digo, para que isto se saiba como se actúa, que yo envían os seus afiliados e simpatizantes, non? Que, decía literalmente, claro, pasouxelle porque
non sempre os afiliados son de fiar. Entón, poña, mensaxe a transmitir para calquera persoa que vos pregunten pola ambulancia medicalizada. Punto 1. Desde 1 de decembro en Lalín imos ter unha ambulancia, así o dixades. Punto 2. A ambulancia leva médicos sempre que é necesario. Para iso temos 2 en urxencias, para que un salga e outro quede atendendo. Claro, o problema, como nos denunciamos, verdade, é que unha ambulancia, cando ten unha función de reparto con un médico, non lle podedes chamar unha ambulancia medicalizada. Punto 2. Eso que decides que temos 2 médicos, non xa temos denunciado e sei nos medios e, desgraciadamente, cada vez é máis habitual o centro de saúde de Lalín queda sin médicos, porque cando hai 2 urgencias, os 2 médicos teñen que sair e ten quedado, e se non lle ensino aquí como sei unha prensa, unha denuncia nosa, como mínimo que atopei, sin médicos. Eso é a realidade, pero é que a súa proposta do Partido Popular en saúde de recortes é menos especialidades que se recortan de tarde, menos persoal, ambulancia medicalizada, outro suma e sigue, e fronte a iso, que melloras nos propoñen? Pois claro, a hemodiálisis, como non, casi 8 millóns para beneficio dunha empresa privada. Eso é o seu concepto do que é a sanidade para vostedes, un negocio para a privada. E eu me quedo con unhas palabras con máximo respeto dos pais da persoa que faleceu, do veciño que faleceu en Dozón, porque faleceu, porque a ambulancia non chegou a tempo. E os galegos destacamos por ser, como concepto, moi boa xente, porque uns pais destrozados din o seguinte: se volve pasar que non haxa un mínimo de servicios que con el non tivemos. Isto é a demanda dos pais que lle acaba de falecer un fillo precisamente por esta carencia. E mire, a nós non nos dé leccións de posicións estratégicas ou ventaxosas. O BNG, se vostede mete en Google ambulancia medicalizada BNG, vai ver, desde fai moitos anos que pedimos o mesmo. E eu onte incluso atopei que o BNG pide que se asigna na línea outra ambulancia medicalizada para atender urxencias. E mire de cando é, mire que curioso, 25 de 10 de 2015. E o titular pequeno, como lle chamo, é a primeira moción que presenta Francisco Vilariño, novo portavoz del BNG. Así empezamos o noso anterior mandato. E sabe para que queremos nós tamén unha ambulancia medicalizada? Para isto. As ambulancias medicalizadas salva a vida, isto é en Arousa, vale? A ambulancia medicalizada salva a vida en un mes a unha quincena de pacientes críticos. El vehículo 061 prestou un total de 94 asistencias desde o 16 de outubro. O médico ordenou o traslado directo a Pontevedra, Vigo e Santiago en 16 casos, con os que os afectados recibiron moito antes o seu tratamento. Señor Vilariño, vai terminando, por favor. Sí, vou rematando. Por tanto, non nos diga nos para que queremos. Queremos para que os tempos de resposta en casos de patoloxías urxentes, como pode ser a mortalidade por infarto, que se pasa máis dunha hora, verdade que estamos falando de que hai pouco que facer, ou en politraumatismos, que estamos falando que a partir dos 20 minutos se reduce drásticamente as posibilidades de supervivencia, ou en paradas cardiorrespiratorias, que tamén falamos de 15 a 20 minutos. Para iso queremos unha ambulancia medicalizada no noso concello, con base na línea que atenda a comarca. Para iso, como vostedes non se poden sumar a isto? Como vostedes poden defender a indignidade dun Partido Popular que está negándonos o que a outros veciños deste país non lle nega? Como vostedes poden defender que os veciños de Lalín sexamos veciños de segunda? Como? Explíqueno, porque a nós non nos entra na cabeza e desde logo é algo indefendible. Como vostedes se poden diferenciar do resto de partidos populares desta comarca que votan a favor da moción que presentou o BNG nos concellos para solicitala? Pero, efectivamente, non sexamos fariseos. O que é necesario é o que vostede intenta hoxe ter o argumento, que é a posición e a decisión política. Eso que vai facer que cambie. Por eso nós, tamén yo digo, non imos cesar no traballo de exixir e de presionar para que vostedes cambien de posición. E nós somos moi cabezos, vos aseguro. Moitas gracias. Partido Socialista, señor Santella, ten a palabra. Moitas gracias. Consecuentes co que se di, pero sobre todo hai que ser consecuentes co que se pensa. Ese é moi importante. Mire, se algún partido político pode decir que sempre
tuvemos en este tema a mesma posición, somos nós. E non a cambiamos. É dicir, vostede mesmo o estuvo dicindo, nós mantivemos sempre unha posición con respecto á ambulancia, sempre mantivemos a mesma posición, sempre. Hombre, é verdad, como vostede di, que temos en este aspecto vos asesores, pero vos asesores, non como os de vostedes que cobran sumas de diñeiro moi importantes e despois sabemos que os dos asesores falan pouco e os que non teñen tantos asesores pois sodes os que tedes que dar a cara. Pero bueno, para iso estamos, efectivamente, señora concelleira, para iso estamos na política. E nós non cambiamos a nosa postura. Cambiou-na vostede. Vostede sí que cambiou a postura. Está cambiando permanentemente e por iso non é rigurosa. Porque vostede non é consecuente cos seus principios. Se vostede quere unha ambulancia medicalizada, como dixo no pleno que nós propuñemos o 26 de xullo, que propuñemos a necesidade de unha ambulancia para Lalín, e vostede dixo un paso máis, a ambulancia para Lalín medicalizada. Hombre, non imos ser nós os que lle digamos que non queremos unha ambulancia medicalizada, polo amor de Dios. Non nos diga eso. Foi vostede e o señor Crespo os que dixeron eso. Por iso, non nos diga que nós non somos consecuentes. Nós somos consecuentes sempre co que pensamos, co que dicimos e co que facemos. Non son como ustedes. Ustedes é un partido de mentireiros. Míntenlle permanentemente á xente, pero a que ven facer política basada exclusivamente na mentira? Non sabe vostede que a mentira ten as patas cortas? É que a pillan enseguida, que ademais os plenos están todos gravados. O señor Crespo xa o conocemos. O seu argumentario é sempre mentirlle á xente, xa llo dixen antes. Aí está, o dicía o señor Vilariño, non trouxen aquel famoso libro da infamia no que ustedes, o señor Crespo se dedicou a poñernos todos a caer dun burro, todos éramos o peorciño do peor. Usted veu algunha palabra durante toda a campaña que nos puñéramos a vostedes ao señor Crespo a caer dun burro? En absoluto. Nós somos consecuentes co que facemos e co que dicimos e, sobre todo, co que pensamos. E, mire, eu, se estuvera na parte onde está o señor Crespo, eu empezaría o pleno de outra maneira. Empezaría o pleno pensando en ter un consenso, que é como nós tamén queremos finalizar este pleno. Por que non podemos ter un consenso co tema da ambulancia para Lalín? Ou é que, señor Crespo, non fai falta unha ambulancia para Lalín? Se fai falta unha ambulancia para Lalín, busquemos o consenso, nós temos unha proposta. Pero tamén deberá salir do seu principio, é dicir, estamos neste debate porque nós representamos a un 50% da población de Lalín, ller guste ou non ller guste, e ustedes representan un 42,30%. E, polo tanto, iso ten que quedar moi clariño. O BNG, o Partido Socialista e o Compromiso por Lalín e as Mareas, que hoxe non están aquí, están nos apoiando, pero non están aquí, representamos en torno ao 50% dos votantes de Lalín. E ustedes teñen que respetar iso, lle guste ou non lle guste. E por iso nós non estamos facendo un planteamento demagóxico, senón que ao contrario, estamos facendo un planteamento necesario para as veciñas e os veciños de Lalín, que é unha ambulancia. E se usted hoxe di ambulancia medicalizada é o que queremos todos, pero se mientras tanto, como pon a proposta que asignamos aos tres grupos da oposición, se mientras tanto non temos ambulancia medicalizada, mándenos para Lalín unha ambulancia de soporte vital básico. E incluso, señor Crespo, lle vou decir, e evaluamos, se aos 6 meses esa ambulancia non cumple, é dicir, con todo o necesario, así, as necesidades que necesitan as veciñas e os veciños de Lalín, xunto cos outros 3 concellos dos que falamos antes, pois entonces analizamos e vemos. Pero, mientras tanto, non se neguen ustedes a un servicio mínimo vital e básico para as veciñas e os veciños de Lalín. Como se van negar a isto? É que non nos pode dicir vostede que nós estamos dicindo unha cousa e mañá a outra. Ao contrario, nós sempre dicimos o mismo. É vostede a que cambia. Pero eu creo que non nos poderán dicir agora ou non poderán votar ustedes agora en contra dun planteamento que estamos facendo sensato, con sentido común e necesario, e que deberan encauzarlle a vostede perfectamente. E non me diga vostede tamén, señora concelleira, señor Crespo, non me digan ustedes que ustedes só van ao Parlamento de Galicia de sumisos.
Desgraciadamente, así non se fai política. Se hai esta necesidade para a LIN que está por encima de outras necesidades, por encima de outras que seguramente son importantes, ustedes terán que ir, co apoio deste pleno, terán que ir como teñen que ir, exixindo unha ambulancia para a LIN. Porque, mire, ustedes son moi dados a facer comparacións, ustedes do Partido Popular son moi dados a facer comparacións e a veces a nos compararnos con outros países. E eu, que estuve en Venezuela e conozo este país, cada vez que vou a un ambulatorio, ou que temos que ir ao ambulatorio, que usted conoce moi ben, señora Montoto, Señor Santalla. a usted non lle parece que o ambulatorio de la LIN, con todo o que levan gobernando ustedes neste país, que o levan toda a vida gobernando este país, a usted non lle parece un ambulatorio máis a estilo venezolano que a un estilo do noso país? Non lle parece? Bueno, digo por as fachadas, por as roturas, están sin luz, falta gasoil para a calefacción, moitas veces electricidade. Señor Santalla, vaya terminando, por favor. Quero dicir eso para que vexa tamén en que situación está a situación sanitaria de la LIN. Non se neguen ustedes a votar unha proposta, señor Crespo, estou mirando aos ollos, non se negue a votar unha proposta sensata que estamos facendo, a que fixo Nicolás González Casares e a que facemos nós agora e que seguiremos facendo. Por tanto, non se neguen a unha proposta sensata e que debe ser apoiada tamén no Parlamento de Galicia. Perfecto, moitas gracias, señor Santalla. Ten a palabra Compromiso por Galicia. Ben, discrepancias entre os partidos da oposición en esta cuestión. A verdade é que hai que ser bastante valente para dicir isto, cando sabe que vamos en este e en outros temas. Eu non me arrogo a representatividade de toda a oposición, señora Montoto, en absoluto. O que pasa é que cando firmo un documento conxuntamente, o presentamos conxuntamente, penso que calquera dos portavoces pode falar tamén polo resto de grupos, porque estamos suscribindo o mesmo comportamento. Isto explicábase en Barrio Sésamos hai moitos anos para entender o tipo de diferencias entre este tipo de cuestións. Non estou faltando ao respeto, estou dicindo que é evidente que ten algunha carencia de capacidade comprensiva entre o que é o traballo da oposición e cando facemos cousas conxuntas e cando facemos cousas por separado. E claro, é curioso que onte mesmo, refírome ao Parlamento Galego, porque este é un tema da Xunta de Galicia, evidentemente, onte mesmo escoitaba, como 14 anos despois, no tema de pediatría en Verín, botaban a culpa ao bipartito. E aquí a señora Montoto está botándolle a culpa desta situación de que non miramos e tal ao goberno anterior. E este é a teima habitual do Partido Popular. 14 anos despois sigue sendo culpa do señor Touriño e do señor Quintana. 14 anos despois, xa choveu, máis en Galicia, señora Montoto. Vostede, eu tiña 14 anos menos e vostede tiña 14 anos menos. Seguramente non lembra aquela época de caos, escuridade, na que se comían nenos, na que este país era un caos absoluto, que era durante a época do bipartito, parece ser. Ainda que eu penso que foi un goberno bastante acaído, igual que penso que algúns gobernos da época de Manuel Fraga tamén o foron, teño que decirlo. E claro, estamos vendo como quen representa en esta moción, ou quen fai de vocera en esta moción, do Partido Popular di que é sanitaria antes que política, pero aquí está sendo política antes que sanitaria. O cal é unha contradición en sí mesmo e que nos parece bastante curioso. Isto é como cando decía Jim Morrison, decía, eu, cando lín que o alcohol era malo para a saúde, o que fixen foi deixar de ler. Bueno, vostedes fan unha cousa moi semellante. Cando ven e cando aprecian e cando ven revolta social en esta cuestión, porque somos políticos, evidentemente, ponemos diante dunha cuestión tan importante como é o pleno este tipo de realidades, vostedes miran cara a outro lado. Fan como Morrison en este caso. E tamén é curioso como durante a intervención da concelleira o que se dedica é a falar de que isto todo é unha cuestión política e non fai ni unha soa referencia a todos os casos que pasaron aquí a veciños e veciñas que foron accidentados ou que tiveron diferentes circunstancias, señora profesional da sanidade, como nos recordou en varias ocasións, cuestión que eu pareceme ben, porque fan falta moitos profesionais en este país como a vostede, e que eu nas cuestións de profesionalidade de cada un teñen absolutamente todo o meu respeto. Pero non falou nin unha sola ocasión
de todos os casos que estamos vendo de como a policía local tivo que trasladar precisamente a xente ferida, como os taxistas tiveron que trasladar a xente ferida porque non había dotación en un concello que ten 20.000 habitantes que presume de ser de primeira categoría e que non están tendo unhas condicións mínimas sanitarias para poder ofrecerlles aos seus veciños. E antes de que na súa intervención de peche, con toda a seguridade, o señor rexidor nos vai a decir unha vez máis que durante estes anos vai haber o maior investimento en sanidade en Lalín, eu lembrarlles que evidentemente vamos ter un CIS en Lalín por un convenio que traballou especialmente o señor secretario que está aí sentado ao seu carón, que fixe un traballo inxente en esta situación, e que firmei eu co conselleiro actual de Sanidade, co señor Almuíña. E despois tamén a propia cesión dos propios terreos en unha fría notaría, un frío despacho en unha notaría en Santiago de Compostela. Digo que o mellor algúns, e falo en plural, temos bastante mérito en que nos próximos anos a Xunta de Galicia non lle quede máis remedio que facer un forte investimento en materia sanitaria en Lalín. Xa dixo o señor compañeiro do Benega Vilariño e tamén Román Santalla que no propio programa electoral do Partido Popular constaba a cuestión da ambulancia medicalizada. Eu quero que salgan á rúa despois, cando consideren, e que vayan pola rúa principal de Lalín, ou a Joaquín Loriga, e que vayan dicindo veciño a veciño, é que acabamos de votar en contra de que en Lalín haxa unha ambulancia medicalizada. A ver quen o entende. Señora Montoto, dígalle a calquera persona que se cruce con ela por esas rúas, votamos en contra porque é unha cuestión política. Non porque afecta a saúde dos lalinenses, senón porque, como é unha cuestión política, votamos en contra. Se non, votaríamos a favor. E é curioso que digan que non queren dar lavazadas a institucións superiores, en este caso creo que se refiren á Xunta de Galicia e á Consellería de Sanidade, para conseguir as cousas. Entón, que está dicindo? Que o PP de Vila de Cruces e o PP de Dozón se están dando lavazadas á Consellería de Sanidade cando votan a favor de iniciativas como esta. Son vostedes diferentes a eles? Ou que fai o señor Feijóo estes días, por exemplo, na prensa, todos os días co Goberno de Estado, a súa actitude co Goberno de Estado? É para conseguir máis cousas ou é por enfrentamentos para buscar réditos electorais? Sabemos en que país vivimos, señora Montoto e señor Crespo, e o que non lle imos permitir, volvo a decir, creo que podo falar por toda esta parte da bancada, é que vostedes digan o que é absolutamente inasumible, que comezamos a xogar coa vida e a morte das persoas. Mire, quen fan eso son vostedes. Eu estou convencido que unha profesional sanitaria como vostede nunca xogaría coa cuestión da vida e da morte das persoas. Faltaría máis, pero políticamente está o facendo. Políticamente están no facendo. E bótanos en cara aos demais os que estamos defendendo os intereses dos veciños e veciñas de Lalín, que somos nós os que xogamos coa vida e a morte cando estamos pedindo máis medios para Lalín e vostedes votando en contra. Isto é un oxímoron. Sabe vostede o que é, estou convencido. Vaya terminando, absolutamente. Vou rematando dicíndolle, señor Crespo, se vostede durme tranquilo con esta cuestión. Se cada vez que hai un accidentado en Lalín, vostede ten a conciencia tranquila. E se vostede está para gobernar para os intereses dos lalinenses ou para que está en este novo período. É refrendar que, evidentemente, como dixo o señor Santalla e o señor Vilariño, aquí, políticamente, os que estamos en esta lado da bancada, representamos a vontade de moitos máis lalinenses que vostedes, que a respeten, que funcionen políticamente en función deso tamén e que traballen para o povo de Lalín e non para os seus intereses. Nada máis. Moitas gracias, señora Montoto, ten a palabra. Vale. Vostedes empeñanse en decir que nos cambiamos de criterio. Eu xa expliquei o cambio na votación dunha moción, que non o cambio de criterio, que criterio mantemos o mesmo e defenderemos o mesmo e loitaremos polo mesmo. E que vostedes saben, e non sei se todos os que están presentes, pero que o que se vota nun pleno non significa que haxa ou que non haxa. Podemos votar o que sea aquí e mañá ir ali e loitar por conseguilo e conseguilo igual, que a decisión non se toma aquí. O que lle vou a dicir é, pero vostedes empezaron a facer política con este tema como lle dixen antes. E o que votades, se me perdona, señor Paco, Eva, o que votades en Santiago tampouco o Parlamento como vale po que vale, claro. Claro, eu o que digo é o seguinte, e se queren escoitarme, escoítenme. Vostedes foron os que cambiaron de criterio. E voulles falar en xeral, porque antes eran goberno e hoxe presentanse aquí todos xuntos como oposición, defendendo e refrendando o mesmo. Señor Paco Vilariño,
vostede trouxo a este pleno, antes de ser goberno, mocións similares a estas. Nendo momento en que vostede entrou a formar parte deste goberno, non houbo ningunha sola moción na que se solicitase unha ambulancia medicalizada. No anterior goberno, no seu goberno. Durante ese goberno non houbo ningunha solicitude que salira de aquí pedindo unha ambulancia medicalizada. E entendo que vostede o refrendaba, porque vostede era parte dese goberno, igual que hoxe refrendan o que traen. Señores do Partido Socialista, señor Santalla, vostedes tiñan antes alguén aí que sabía o que decía e que sabía o que facía e que presentou aquí unha moción que eu lle vou a propoñer como transaccional hoxe e que aprobemos aquí, se para vostedes isto non é política, que aprobemos aquí o que vostedes aprobaron como goberno fai pouco máis dun ano. E eu loitarei para conseguir eso e máis, e todo o que poida. Porque para eso estou aquí. E vostede, señor Cuíña, estou xa un pouco aburrida de que vostede me mande ver Barrio Sésamo. Son máis nova que vostede. E terei as capacidades que teña, probablemente as xustas. A cuestión importante é que vostede me respete como e non como fixo moito... Señor Cuíña, deixa falar a concelleira, por favor. Señor Cuíña, deixa falar a concelleira. A cuestión importante é que me respete e que non se meta coas miñas capacidades que eu non me metín coas súas. E cada un ten as que pode. Vale, entón pídolle respeto. Porque eu a vostede non lle faltei nunca. E non tuve ocasións. Mira que non tuve ocasións. Aquí, señor Cuíña, aquí, vostede como alcalde nunca aprobou ningunha moción na que se solicitase unha ambulancia medicalizada. E dígolles máis, a persoa que o defendía, está recollido nas actas, daquela non había vídeos, literalmente dixo que o custe supuña unha contratación de 6 médicos, 6 enfermeras, 8 técnicos, de máis personal, etc. Para os Sergas, dotar unha ambulancia medicalizada para unha localidade era como facer unha catedral. Eso dixo o seu concelleiro de Sanidade, que sabía do que falaba, e aínda así, seguro que chegaría ali e a solicitaría como solicitarei eu, porque o que queremos os que estamos aquí é loitar por os máximos servicios para o noso povo e para nós mesmos. Non interrumpa, por favor. Foi o que votaron vostedes e o que presentaron vostedes mentras foron goberno. Vostede tamén, señor Paco Vilariño, porque tamén estaba nese goberno. Eso foi o que trouxeron vostedes. E eu o que lle propoño é unha transaccional, se é que é certo que isto non é política, e se é que queren volver ao consenso, e a nós teránnos no consenso, e teránnos indo alá en máis de 20 reunións que levamos, máis de 20 chamadas á dirección do 061, chamando por cada caso que sale na prensa, chamando por cada caso que conocemos, e preocupándonos por todo, tendo os datos que temos na man porque os solicitamos, porque imos alá, porque me preocupo e porque me interesa tanto ou máis que a vostedes. Entonces, eu estarei no consenso e loitarei por conseguir o que poida e oxalá nos próximos meses lle poida demostrar que vamos a traballar máis do que falamos. E ojalá poida facelo. E esa é a miña intención. Entón, eu o que lle pido sería, se queren ser tamén vostedes coherentes, que votemos cunha transaccional e que votemos a moción que vostedes presentaron e votaron aquí cando vostedes eran goberno e tiñan como concelleiro de Sanidade a unha persoa que sabía do que falaba. Por favor, señora, remate. Voulle ler que estou de acordo, mentras aquí había un consenso e non se estaba facendo política do asunto. Mentras aquí non se facía política do asunto. Mentras aquí se utilizaba a política para conseguir os mellores medios. Non cando se quería facer política coa sanidade. E iso foi o que xa lles expliquei. Non é un capricho. Non é un capricho. Trátase de que eu... Señora concelleira, lea a parte dispositiva da moción que aquí se aprobou por unanimidade a proposta do Goberno. Reclamar a Consellería de Sanidade o aumento dos recursos RTSU do 061 de Galicia e que la LIN sume un recurso RTSU máis que polo menos presta asistencia durante 12 horas diurnas, que é onde se concentran a maior cantidade de casos. Exixir á Consellería de Sanidade a recuperación inmediata da ambulancia convencional de apoio a RTSU en la LIN, que a día de hoxe, por motivos descoñecidos, non está prestando asistencia. Eso eliminarímolo, porque xa a temos cun maior compromiso e con base obligatoria en la LIN, cousa que antes non había, e solicitar á Consellería de Sanidade a realización dun estudio serio e riguroso sobre a atención urxente na nosa vila, contrastando número de urxencias atendidas, urxencias trasladadas ao CHUS,
tempos de resposta, tempos de asistencia, tempos de traslados ao CHUS, etc., para que se analice a conveniencia de dispoñer dun recurso medicalizado ou sanitarizado no Concello de Lalín que atenda a toda a comarca do Deza. Isto foi o que vostedes aprobaron. E eu pídolles que hoxe o refrendemos, que volvamos ao consenso e que fagamos que a política sea útil para mellorar a sanidade de Lalín e que non fagamos coa sanidade política. Agora, nas vosas mans está decidir que preferides. Se queredes seguir xogando a políticas coa sanidade ou se chegamos ao consenso e seguimos loitando. E espero e desexo poder, como vos digo, traer máis resultados do que falo. Como se leva facendo nos últimos 4 anos. É dicir, con unha inversión do CIS que se vai a facer, con unha atención hospitalaria ao domicilio que se trouxo nos últimos anos. E tamén recuperando a ambulancia de apoio e tamén recuperando e mellorando, porque non era o que tiñamos, e tamén, señor Paco Vilariño, non son 8 millóns para favorecer a sanidade privada, son 4 millóns para darlle a oportunidade de dializarse a máis dunha dúcia de persoas que teñen que ir un día sí e un día non a Santiago. E se vostede non o ve, entonces temos un problema. E aquí o que se está facendo é mellorar a sanidade de Lalín. A pública non sabe atender a hemodiálise, son parvos, claro. Vostede que traballa na... Señora concelleira, termine. Señor Vilariño, termine. Termine a intervención, por favor. Termine xa. Para vostede son 8 millóns en privatizar a sanidade. Para nós son 4 millóns en poder dar asistencia de diálisis ás persoas de Lalín e da comarca do Deza. E sabe o que lle digo? Que nós traemos resultados e espero, de son verdade para beneficiar unha empresa, son para xogar e beneficiar unha empresa privada. Espero que nos próximos meses lles poida demostrar que, como levamos facendo nos últimos anos, traigamos aquí resultados e non falemos. Espero facelo e oxalá poidamos repetir isto e convido señora a todos concelleira, os que termine, por favor. Nada, non tengo nada máis que... Termine. Dentro do Partido Popular propoñemos esta transaccional, o que pedimos é o consenso e volver a loitar pola sanidade de Lalín dende a política, que é o que nos toca facer agora, e non facer da sanidade política. Moi ben. Moitas gracias. Ben, proposta polo Goberno esta transaccional, vou a dar un turno de 3 minutos para que digan se aceptan ou non. Nós o que lle propoñemos é algo tan sinxelo como, no seu momento, o Goberno, capitaneado nesa sección por o señor Nicolás González Casares, trouxe unha moción ao Pleno. A moción foi aprobada por unanimidade de todas as forzas políticas. A proposta non foi do Partido Popular, foi unha proposta do Goberno de entón. Defendeuna o señor González Casares. E esa moción que nós votamos a favor, e que, lóxicamente, si creemos nela, é que lle poñemos como transaccional. Se non do contrario, nós o que imos facer é votar en contra desta proposta de vostedes e mañá, no pleno ordinario do Concello de Lalín, como é ordinario, fora do orden do día por urxencia, propoñeremos unha moción nosa que diga exactamente o que se aprobou aquí por unanimidade. Perdone, non ten a palabra. Por tanto, eu que lles vou a dicir, se queren aceptala, é a proposta de vostedes refrendada por nós, simplemente hai un ano, é a proposta de vostedes cando eran goberno, cando eran goberno. E se o queren aceptar, perfecto. Se non o queren aceptar, están no seu dereito, nós trairemos la mañán para decir este é o que nós queremos para Lalín. A proposta que se fixo por unanimidade na Corporación de Lalín, por unanimidade. E repito unha vez máis, a proposta de vostedes cando eran goberno. Por certo, fora desa proposta non fixeron ningunha outra, con respecto a eso. Así que vou a dar un turno, se lles parece, de 3 minutos para cerrar a cada grupo político e pasamos á votación. Ten a palabra o Benega. Mire, eu que lles pediría, por favor, é que se centraran máis que no debate, máis ou menos cada un xa dixo o que lle parecía oportuno, e o que lle pido é que falen da transaccional. Sóbrame os 3 minutos. Gracias. Mire, vou ser moi claro. No 2010, no 2012, no 2015, no 2018, no 2020, o BNG está a favor dunha ambulancia medicalizada. Punto. E, polo tanto, nós vamos pedir unha ambulancia medicalizada. Sempre o fixemos como BNG e imos seguir defendendo eso. Sempre. Vale? E, ademais, iba no noso programa.
Claro, uns queremos que o programa efectivamente se fai para realizar, cando tes capacidade política de realizalo, entendes? E, polo tanto, levamos e non para mentir á sociedade como vostedes. E non lle aceptamos ese tema, por qué? Porque, claro, que vostede nos pone unha tesitura horrible, porque nós sempre queremos que hai que ir polos máximos, vale? E nós, os nosos veciños, queremos a máxima cobertura. Insisto, nós non somos trileros de cambiar posicións políticas en función do momento, vale? Non o somos, non o somos, non o somos. E a súa estrategia vai ser moi desoladora, por qué? Porque, claro, vostede me di, é que así podemos conseguir cousas. E xa o fixemos antes, mire, é que vostedes nunca conseguiron nada. É que eu lle enumerei antes varios exemplos de cal é a situación a día de hoxe respecto a fai uns anos da sanidade no noso Concello. Por tanto, a súa estrategia é nefasta. É a estrategia do avestrudo de meter a cabeza debaixo da terra. Entendes? E, desde logo, dun papanatismo, como vostedes poden propoñer esta transaccional e dicir, non vamos propoñer unha transaccional, que pedir menos co que piden o resto de concellos da comarca. Iso é o que hoxe aquí nos trasladan. E nós, obviamente, co que piden o resto de concellos da comarca, unha moción do BNG, entende? Pois entenderá que en Lalín, evidentemente, non nos cole esa proposta e que intenten sacar aquí unha cortina de fume que nós non imos consumir nin caer nela. Pero mire, só remato, a súa estrategia de anos que di vostede foi que no anterior goberno, sistemáticamente, ese nefasto conselleiro, que creo que vai ser un dos grandes responsables de que perdan a Xunta dentro de poucos meses, entende? Porque o problema da sanidade non é un problema... Pero despois se poñen vostedes a medicalizada. Claro, exacto, xa lle dixen, que a mellor solución para que isto sexa unha realidade é o cambio de goberno, aseguro yo. E eu digo sin ningún tipo de problema. E a cuestión é que ese conselleiro, e vostedes como PP de Lalín, se dedicaron sistemáticamente a boicotear todo o que este goberno, pero incluso as reunións institucionais que pedíamos, nin recibidos éramos por ese goberno. Eso é a súa postura sectaria. Se nós non gobernamos, cero para Lalín só paus. E cando nós gobernamos, como vimos exemplos claros estes días, facemos gala dese sectarismo, pero nunca está por diante os intereses xerais dos nosos veciños. Vostedes entenden así a política. Moitas gracias, e, polo señor tanto, Vilariño. non veñan de trileros. Moitas gracias, moi amable. Señor Santalla, ten a palabra. Bueno, pois nós temos que insistirlle, señora Montoto, na moción que presentamos en xullo deste ano e, ademais, que votamos por unanimidade, que como, digamos que como vostede lle dou un impulso hacia arriba co tema de medicalizada, e que nós, lóxicamente, estamos de acordo, faltaría máis. Pero, en aras do consenso, señor Crespo, porque nesto, ao mellor, temos que perder un pouquiño de tempo. Non sei se ao mellor facer un receso, se fai falta, pero é moi importante o consenso neste tema. E se algo imos ter os socialistas é que en temas como este, pois, teremos que debatir o que faga falta. Pero temos que intentar lograr acordos. Despois, se non se consiguen, pois utilizaremos outras ferramentas. Pero o que está claro é que o Parlamento de Galicia ten que chegar primeiro á necesidade. En iso temos que estar de acordo. E despois ver como de forma inmediata se consigue esa necesidade. Por iso nós queremos volver, e pense-o ben, porque usted traenos aquí unha proposta, unha transaccional, que non disponíamos dela, é como... No, perdón, é a que presentaron vostedes, sí, pero que é que nos votamos por unanimidade. Non dispoñemos o Grupo Socialista. En que pleno foi... Presentamos nós foi a do 27. Non, foi unha que se aprobou, defendeu González Casas. Sí. Bueno, pero o que quero dicirlle que hai algo que non concorda cos tempos actuales. É dicir, afortunadamente, evoluciona tamén a política, e evolucionan os tempos e hai que terlos moito en conta. Entre eles, escoitei dicirlle al menos 12 horas. No, hombre, al menos 24 horas. É un mínimo.
o de Lalín non vai ser menos que outro concello, é o mínimo. Foi o que propuxeron vostede, pero estamos falando da de apoio. Sí, Estamos falando da de apoio. No, pero, señor Crespo, Pero ese é o que propuxestes vos. vale, non lle estou dicindo, non lle estou negando, é dicir, se está aí, non o podemos negar, pero quero dicirlle que eu percateime de que dicía 12 horas. E claro, 12 horas non, eso é imposible, non o Ese era podemos... de apoio, non? Non o podemos... A segunda, estamos falando da segunda. Sí, pero a segunda, señor Crespo, ten que ser como a primeira. Mínimo. E boa falta fai. A terceira... No, vamos a ver. Vamos ao consenso de xuño, de hai Efectivamente. 10 días. Entonces, Non a do pasado. vayamos ao consenso de xuño, se quere vostede a proposta que lle estamos dicindo, mientras non consigamos a medicalizada, imos a unha de soporte vital básico, chega a proposta clariña, o único que facemos é ese pequeno cambio, chega a proposta clariña, chega ademais do pleno actual, dos que conformamos a corporación actual, e nós pensamos que é unha proposta sensata, porque, entre outras cousas, ten a ventaxa de que a votamos todos os que estamos aquí. E non temos que retrotraernos a anterior, que, entre outras cousas, nós percatámonos de que o seu servicio iba a ser de 12 horas, hombre. Eso xa lle digo absolutamente que non o vamos a aceptar. Pero entón... É dicir, a ver, vamos a ver. Aquí hai... Nos propoñémosvos como transaccional a que fixestes vos e que nos apoyamos por unanimidade. Ti que propós realmente? Propoñemos a de xullo. A de? A de xullo, a moción de xullo. Que cambia con respecto a esa? Porque vos dixestes que tiñan que ser medicalizada. Pedimos a medicalizada. E mientras, igual que poñemos aquí, mientras non conseguimos a medicalizada, unha de soporte vital básico. O que non podemos é ir cunha de apoio. De apoio, bueno, en teoría, temos. Mañá podemoslo discutir no pleno ordinario, se queredes. Pero centrémonos na posición actual, porque eu creo que é unha posición cercana. Non nos retrotraemos ao do pasado, porque o pasado, con ese apartado que vostede dixo, non vale. É dicir, por o que se aprobouse, de acordo, aprobouse por unanimidade, non o vamos a poñer en dúbida, faltaría máis. Pero vamos a centrarnos no... Entón, que cambiaría desa que aprobamos por unanimidade? Que cambiarían? Céntrese. Hai unha que se aprobou por unanimidade a proposta de vostedes, vale? Sí. Esa, que cambiaría desa? Da de xullo, prácticamente con que di vostede que é unha ambulancia de soporte vital básico que atende ás veciñas e os veciños de Lalín con personal cualificado ás 24 horas. Non 12 horas, 24 horas. Porque vos dixestes que tiña que ser tal. Por tanto, agora non vamos a Esa de xuño como se votara? Como vamos a rebaixar eso? Por unanimidade. É que aquí parece que hai amnesia. No, digo, estás dicindo a verdade, exacto. Eu estou dicindo que Paco Vilariño, como BNG e nós como Partido Popular, propuxemos, na línea de consenso que estábamos, reflectir, ir a máximos para intentar conseguir todo o que se poida. Porque vostedes decidiron que querían utilizar isto como unha arma arroxadiza política. E eso decidiu vostede. Claro. No, como nós chamamos a ver, no. Para resumir, señor portavoz do PSOE, o sea, vostede o que propón que é? Cuestión de orden. No, por favor. Está falando o portavoz do BNG. Depois dou a palabra. Señor Santalla, que é o que propón con respecto a esa moción? Bueno, pues o que propoñemos é, si por consenso, lóxicamente, sale esa moción, que é exactamente igual a que propoñemos hoxe, señor Crespo. No, bueno, é dicir, pues seguramente... No. Esta é Non é exactamente igual. Prácticamente igual. No, é que entonces collemos aquela. A ver, se é prácticamente igual, collemos aquela, xa está. E a de xuño? Collemos aquela, de xuño? Collemos a de xuño? Non a teño aquí. A ver, collemos a de xuño ou non? Si vale por consenso, por supuesto. De acordo. Por nós sí. Eva, aceptamos? A de xuño é ambulancia medicalizada. Sí, pero vai...
Eu vou vos expoñer a miña postura é a Eu collo seguinte. de xuño, nós votamos a favor. Pero nós votamos a favor. A ver, vostedes Sí. teñen un discurso... Pero, Ai, que desastre. Para centrar un pouco o tema. Eu o que lles estou pedindo cuidado, hoxe. Eu o que lles estou pedindo hoxe. E o que lles estou dicindo é que aquí o que temos claro todos é que queremos ir a máximos, porque todos os que estamos aquí queremos o mellor para Lalín. É que isto é o que... Cales son os turnos de vostedes- intervención? Cales son os turnos de intervención? a ver, señor Cales son os Santalla, turnos de intervención? estaba falando vostede. Diga que é o que propón. Déxeme continuar, por favor. Si, termino nun minuto. Esta a moción que hoxe presentamos os tres grupos da oposición... Vostede propón a que votamos en xullo nos votamos a favor, non? En xullo votamos a favor. Vostede propón esa. Primeiro, vamos a ver. O que propoñamos temos que propoñelo os tres grupos da oposición, que eu non me vou desmarcar do grupo da oposición. Entón non Segundo, se este arrogando segundo, a facultade de propoñelo. Segundo, señor Crespo. Bueno, vostedes queren votar en contra, non? No estamos buscando... Perdón, queren que votemos en contra, non? Estamos buscando unha fórmula de Entón, consenso. non maren mala perdiz. Señor Crespo. Vostedes, a moción que presentaron vostedes e que nos votamos a favor en xullo, válelles. É unha moción que para nós nos valdría. Vostedes válelles. Aceptan a moción de xullo como... Perdóneme, non, dígame si ou non. No, mire. É o mismo que esta. É o mismo que esta, señor Crespo. Vostedes non se enteran, É o mismo que esta. A de xuño, a ver, é unha cuestión de orden, Señor Santalla, remate, despois dou a palabra. Bueno, quero dicirlle que a moción de xullo que nos planteamos é igual que esta. Co cual, deberíamos aprobar esta moción que está moi ben argumentada, que ademais faise en planteamentos como... Nos propuxemos unha transaccional, vostedes díganos se sí ou se non. Hombre, a transaccional nos términos que se plantea non, está claro. Nos propuxemos unha transaccional que é a que propuxeron vostedes, ben. Pero o que lle digo De acordo, o por lo que lle tanto non digo é, perdamos o tempo, señor de Santalla. tempo ao consenso, que é moi importante salir con consenso desta... No, claro que é moi importante, por eso vostedes piden un pleno extraordinario cando nós nunca lle negamos a posibilidade de debatilo en calquer pleno. Nunca lle negamos a posibilidade, nunca. Entón, A posibilidade de debatilo como estamos debatindo ahora mismo nunca a tuvemos. eso é mentira. Usted sabe o Eso é mentira, pero bueno, se vostede quere defendelo así, ala vostede. En calquer pleno ordinario, simplemente que en vez de ser un pleno con un único punto no orden do día, son máis plenos do orden, máis puntos, si se debateu isto é moito máis amplio, emocións que tardaron moito máis o seu debate, Sí. sin dúbida. Pero un Ben, tema tan importante como este, resumindo, hai que debatilo resumindo, como hai que debatilo. que a transaccional non a aceptan, non? No, nos términos que están non aceptamos, está claro. Moi ben. Señor Cuña, ten a palabra. Despois, ao final. Mira que teño que ver cousas eu en política, Usted ainda non veu nada. Hombre, comparado Parece mentira que diga vostede que ten que ver cousas en política. Eso lle digo eu. Se me deixa, agradezco yo, señor presidente do Pleno. Claro, que xa levo... faltaría máis. Sí, dígame. Digo que faltaría máis. Podo continuar, non? Gracias. Claro, hombre, faltaría máis. Deixeme expresar libremente, xa sei que a vostedes o de libremente que se expresa a xente que lles pon nerviosos. Ai, Dios Isto vai no seu ADN político, non? E é o que estamos... Falou a fame, dixo que estaba farta. Continúe. Podo continuar. Moitas Se gracias. quere, senón, Moitas gracias, votamos. señor presidente do Pleno, moitas gracias. Pregolle que na medida do posible non me interrumpa cos seus habituais sonidos guturais. Eu non o mandei de momento, que non o mandei corresponden mirar á Barrio cultura Sésamo. galega. Eu, na medida do posible, pídolle que os Eu a sonidos vostede- guturais que os utilice en outro tipo de ambientes, pero que respete a membros deste pleno que representan a veciños e veciñas de Lalín. Sempre na o medida respetei. das súas capacidades. Sempre o Digo, respetei. de acordo, moitas gracias. Políticas, claro. Perdón. Políticas. Remate, por favor. Ben, o que... Hai algún problema coas capacidades políticas da xente, o señor Montoto? Usted ten un problema de ofenderse con todo, Dios mío. Tiña que ir vostede ao Parlamento de España, as Cortes de España, a escoitar aos seus socios de Vox, si que é, sen dúbida, Os seus señora... socios de Vox, e que socios temos nós de Vox? Os que os apoian en... Aquí en Lalín temos algún socio de Vox. Os que vos apoian en Murcia... Podo falar? Señora Montoto, que me está resultando un tanto... A ver si mostrará algún socio de Vox en Lalín sin sabelo. Podo falar. Vostedes que pactan coa ultradereita patarían en Galicia se fixese falta, teño clarísimo.
patan co ultradereita en Madrid, patan co ultradereita en Murcia, pins parentais, etc., non nos veñan a contar contos aquí. Eso primeiro. Segundo, este pleno se reduce a unha simple expresión. Vostedes teñen medo á reacción social. Isto é máis que evidente. Mañá xa falaremos de outras cuestións que traerán aquí por urxencia. O que teñen é, evidentemente, medo social. E vostedes van hoxe a votar en contra do que votou a favor o PP, cando menos de Dozón, de Rodeiro, de Vila de Cruces, o que votaron os seus compañeros de partido, eses que tampouco aquí, de momento, cando menos, están pactando con Vox, como si fan con vostedes coa ultradereita e o fascismo no conxunto do Estado, no resto cando lles fai falta. É curioso, señora Montoto, que vostede fale de xogo político en esta cuestión coa sanidade, cando eu, sendo alcalde, solicitei unha entrevista ao conselleiro de Sanidade, o ínclito señor Almuíña, e, curiosamente, por afáns do destino, unha semana antes aparecen ali en unha foto, a foto estaba ben encuadrada, non o vou negar, o señor Crespo Iglesias e vostede negociando dende a oposición avances sanitarios para Lalín a semana anterior que fose a negociar con eles o máximo representante da vontade dos veciños e veciñas de Lalín. Eso non é xogo político, eso é trileirismo político, señora Montoto. Deso, vostede no seu grupo, digo a nivel conxunto do Estado, saben bastante. Saben bastante. E non aceptamos estrategias de trileiros. E máis, cando hai, onte tamén, insisto, porque me leo as cousas e me gusta traelas preparadas, no Parlamento, un señor que está aquí sentado, o señor Torrado, estes días, falaba dun comité de expertos precisamente que tiña no seu orixe na Consellería de Sanidade, que poñía en tela de xuizo toda a política sanitaria do Partido Popular. E cando a señora Pontón, representante do BNG, dalles todos os días leccións de como hai que dirixir este país fronte ao que vostedes están facendo tamén en materia sanitaria. E cando fai calquera da oposición, porque están mirando máis polos intereses das galegas e os galegos, igual que están facendo aquí a oposición, polos lalinenses e as lalinenses, que vostedes... Señor Cuña, razone si acepta a emenda ou non. Claramente que non aceptamos estrategias de trileiros. Perfecto. E que imos para adiante en defensa dos intereses dos veciños e veciñas de Lalín. Moitas gracias. Señora Montoto, ten a palabra. Por favor, cumpla cos 3 minutos. Nada, eu só decir, para finalizar, que votemos o que se vote, salga a decisión que salga deste pleno e dos seguintes, nós seguiremos defendendo e loitando polo mesmo, que vai ser ir a máximos. O que non vou a permitir entrar no xogo político cando o que temos é que negociar e conseguir o máximo que poidamos. Entón, aquí os únicos trileiros realmente son vostedes, que cando gobernaban elles tocaba xestionar, pedían unha cousa e que agora piden outra por único interese político, partidista e porque teñen unhas eleccións autonómicas aí en breve. Entón, tamén vostede se repiteu. Entón, nós propoñemos a transaccional, a min gustaríame, estamos pechando, suponse que non podemos introducir novos temas no debate, entón, a min gustaríame que houvese o consenso, e o consenso refírome, obviamente nós vamos seguir indo a máximos e vamos seguir loitando polo mesmo. O que quero demostrarlles con isto é que vostedes non están aquí en este pleno hoxe, e sábeno, pola defensa da sanidade. Vostedes están aquí facendo política coa sanidade. E saben perfectamente que, mentras vostedes non o fixeron, neste pleno houve consenso. E máis, propuxen as transaccionales co señor Paco Vilariño. E vai non seguir habendo, sempre e cando non se xogue con isto. Porque eu quero ir a un sitio, podendo reclamar e pedir algo da man de unha corporación que vayamos no consenso e con outra expectativa. E non da man de quen está intentando atacar cun único fin partidista e electoralista para as próximas eleccións. Co cal, e dígolles e repítolles, o respeto institucional que vostedes aquí moitas veces non tiveron. Personalmente, e o meu grupo, espero que tamén, eu personalmente, que podo falar por min e responsabilízame por min mesma, mantereino, sexa quen sexan os que estén gobernando nas outras comunidades, ou sea, nas outras esferas, ben xa autonómicas ou estatales. E mentras a mí me toque xestionar e conseguir o máis posible, intentarei respetar ao máximo e ir con tranquilidade e exixindo e pedindo que nos corresponde o que queremos, pero dende o máximo respeto este quen este na Xunta. Moitas gracias.
Ben, chegado... Ben, Eu, se non, se lle anuncio unha moción de urxencia do BNG para o pleno de mañá, mire, xa non o puxeron a huevo. Porque é dunha hipocrisía, é dunha hipocrisía terrible, Seiche desde o Consello... Ben, Beba, Paco, Eva, mentras fuches Eva. goberno... señor Vilariño, Paco, mentras non fuches ten a palabra... goberno... No, Eva, Paco, mentras fuches goberno non defendiches o mismo. Ti como goberno asinaches e referendaches o que se aprobou neste Eva. pleno. Sempre a defendimos. Eva, retiro a palabra. Eva, podes calar a boca? Alcalde, No, que no. en aras do consenso. Olvídese, dixo que non. Pero Eu dixenlle ben claro, dígame si ou non se acepta transaccional. usted non veu Dixo que a non. moción, usted Bueno, non veu por a favor, presentamos. ese tema está suficientemente debatido. Vamos a votalo. Mire, eu non sei se o fago ben ou fago mal. Obviamente, para min fago ben, para vostedes fago mal. É normal. Eso ocurre en todos os órdenes da política. Naide lle vai dicir ao goberno desde a oposición que o fai ben. E vostedes non iban ser os primeiros. Mire, xa levo uns cuantos anos nestas artes da política. E despois de 25 anos gobernando e perder a maioría absoluta por uns poucos votos, 4 anos despois, contra pronóstico de todo o mundo, menos do meu propio, conseguín rivalidar unha maioría absoluta. Que xa sei que a vostedes lles coce moito, están sempre recordando que teñen máis votos que a min, pero que importa? Eu teño maioría absoluta, sabe por qué? Porque a ganamos. E a ganámola non probablemente por nosos méritos, sino por demérito do que hoxe son a oposición. Normalmente os gobernos non ganan. Os gobernos pérdense o que está gobernando. Non nos gana nunca a oposición. Por tanto, se nos volvemos aquí e lle demos a volta a tortilla en Lalín, foi porque vostedes non o fixeron ben. Ou é o que eu creo. Por lo tanto, está ben xa que estén sempre en todos os plenos recordándome como, eu non sei, teño maioría absoluta, se ustedes cuestionan a maioría absoluta, veña Dios ou vexa. E mire, na miña larga e dilatada experiencia política, o sentido común político, dime, señor Santalla, que as cousas, ao final o que contan son os feitos. As palabras levar sempre ao aire. E mire, eu son moi pragmático e demostrei no cando gobernou o bipartito. Cando gobernou o bipartito en Galicia, Lalín tuvo máis inversións que nunca. Sabe unha cousa? Eu teño unha relación extraordinaria co señor Touriño e co señor Quintana. Extraordinaria. Eu iba a comer a Montepío co señor Touriño un par de veces ao ano. Sabe? E era contrario dun partido político. Que ocorre? Que ás veces non lle podía dar caña nalgún aspecto porque prexudicaba a Lalín e non lle daba. Mire vostede as memorias do Touriño, o que di de min. Están escritas, non o digo eu. Mire o que di de min. Así que, mire, presúmannos unha certa capacidade política. Mire, a Consellería de Sanidade tiña unha deuda histórica con Lalín, na democracia. Nos, sin pedilo, o primeiro goberno de Manuel Fraga determinou que en Lalín tiña que haber un hospital comarcal. Determinou non. Obviamente, naide vai dicir o contrario, que non tiñamos nin idea. Había que ir buscando un solar. Cambiou de criterio a Xunta de Galicia e determinou que era mellor depender de Santiago e ter un bo hospital cerquiña que a ter uns comarcal que despois a min o alcalde de Monforte e o do Barco me decían que moitas veces algún veciño seu lle pedía por favor que o mandaran a Lugo porque ali era un hospital de segunda. Iso tenmo dito a min alcaldes donde hai hospitales comarcais. Eu comprei eso. E dixen, hombre, por mira, a verdade é que se imos facer a autopista a Santiago, estamos a 25 minutos de Santiago, se cadra é mellor depender dun dos mellores hospitales que hai en Galicia que a ter un de segunda división en Lalín. Aceptamos eso. Logo que o bipartito aceptamos lo car, a rechinadientes, porque eu quería defender o hospital comarcal, pero sabía que non se iba a facer. Que ocorre? Eu que quería conseguir un car o máis amplio posible. Falouse do car, logo o car convirteuse nun CIS. Mire, Sanidade ten unha deuda con Lalín. E vamos a intentar que se salde nesta legislatura. Vamos a intentalo. Mire, eu xa sei que para ustedes a diálisis non é nada, nin o ADO. O ADO, por certo, as persoas que están tendo servicio do ADO están encantadas, porque modín, e moitos deles mándenme mensaxes privados, o que hai que reforzalo. O ADO ten que chegar para toda a comarca.
é para todo Galicia que agora dixo a Xunta. Por tanto, ADO está funcionando moi ben, a xente que ten ese servicio está encantada. A diálise, hombre, claro que é mellor que fora totalmente, claro que é mellor, pero entre eso e ter que ir a Santiago, porque mire, a empresa que veu esta semana, o lunes estuvo comigo, quere poñelo a funcionar antes do día 1 de xullo. Veu aquí para que lle axilezáramos dentro do legal os papeles donde van a poñelo, ali na rúa Ponte. Estuvo aquí connosco, é unha empresa especializada na materia, eu creo que o servicio que van a ir dar de diálisis vai ser perfectamente igual co que están recibindo en Santiago. Non teño ninguna dúbida, van fazer unha boa inversión, ou polo que nos contaron a nós. É unha ventaxa para a LIN. Mire, neste momento temos aquí a petición de licencia, temos o proxecto básico do que é o CIS, máis de 7 millóns de euros. É a proposta que nos fan, que estamos preparándolle para darlle a licencia. E tamén vai ser unha realidade. Xa podía ser antes, de acordo, como di o señor Quiña. Claro que pudo ser antes, sí, pero mire, eu fixen o que puden nestes 6 meses. Eu máis non dei feito. Pero mire, apretei todo o que puden con Eva ao frente o tema da diálisis. Pedímoslle ampliación do ADO. E o edificio entrou o proxecto básico a semana pasada aquí no Concello para pedir a licencia. Por lo tanto, vais a facer, nós vamos a habilitar a parte que nos toca a nós do que é a urbanización, estamos falando de máis de 7 millóns de euros de edificio. E logo a maior esa dotación que ten que levar na barriga. É dicir, que no que dura a construción do edificio, poñámoslle 2 anos e medio, ou 3, non sei o que durará, pero no que dure, aquí en la LIN, eu remato. Aquí vanse invertir entre a diálise e máis o centro novo, e non é para cando toque, é para xa. É para xa porque non imos lle dar a licencia, eu calculo que no mes que ven, calculo. Por lo tanto, ese edificio e máis lo que se vai facer en sanidade, en la LIN vanse invertir máis de 10 millóns de euros, bastante máis de 10 millóns de euros, bastante máis. Ímolo cuadrar que a Consellería, pero bastante máis. Oiga, temos a máxima inversión da historia, correspóndenos por dereito, pero temos a máxima inversión da historia da democracia, en la LIN, en ciernes. Nos queremos ter paz e tranquilidade que a Consellería. Eu non lle oculto, non teño nada que ocultar. Eu quero ter unha boa relación ca Consellería, ca Xunta de Galicia. Pero mire, goberne quen goberne. Ahora están gobernando os meus, pero é que se gobernan vostedes a partir das eleccións autonómicas, non se preocupen que eu si son alcalde de la LIN. Non vou ser un kamikaze de ir frontalmente contra a Consellería de Sanidade. Intentarei quitar o máximo posible, pero intentarei que se manteña o que está comprometido do goberno anterior. Por tanto, mire unha cousa. Por lo tanto, mire unha cousa. É dicir, eu xa sei que o feito de que nós sacáramos do baúl dos recordos estas inversións, eu sei que eso políticamente dañan. Tamén sei que o BNG, legítimamente, porque é a súa opción, por lo tanto, non teño nada que ocultar. Eu, se estuvera no seu sitio, o mellor facía o mesmo, non o sei. O mellor sí, o mellor non, pero podría ser que o fixéramos o mesmo. Ben que o tema de sanitario é unha brecha importante para o goberno. Na Xunta de Galicia, se colles o 100% do orzamento da Xunta de Galicia e o valeiras en sanidade, chupa todo e aínda non chega. O BNG, que neso é un pouco máis listo que a vostedes, políticamente falando, colle e di, hai aquí un filón que é que a sanidade, inda que lle metan o que lle metan, non é posible poder atallar todos os recunchos que hai, porque o conto dá o que dá. Por lo tanto, o BNG xoga esa baza, vostedes fanlle seguidismo, e eu respeto. Pero mire, eu como alcalde de la LIN, resucitado, porque me dabades todos por morto, quero facer un segundo tempo bo. Asegurolles que tempo non lle falta a miña dedicación. Onte eran as 11:30 cando salín daqui. Non me importa, vai-me incluído no sueldo. Pero fago encantado. Sabe por qué? Porque é algo que me comprometín e quero dar a talla. E eu asegurolles que cando termine este mandato político que agora estamos, é dicir, no 2023, la LIN vai ter as mellores instalacións e o mellor servizo sanitario da súa historia. E por eso vou loitar. E eu non lle vou andar metendo o dedo no ollo a ninguén. Vou intentar consensuar cos que me poden dar esas cousas para la LIN o mellor posible. E ás veces teño que comer, se cadra, algo de carne con osos. Non importa. É a política, é a forma política de sacar as cousas para diante. E saben unha cousa, vostedes fagan a demagoxia que queiran, están no seu dereito, teñen todo o dereito do mundo, pero non vamos traballar polo que realmente consideramos importante.
Por eso, remato dicíndolles que vostedes piden este pleno, a mí non me extraña, pero nos mañán imos levar unha moción ao Partido Popular, por lo tanto, volveremos a abrir este debate mañá no pleno ordinario, imos levar unha moción, e se mete o bloque outra, pois ben, donde nós imos propoñer a moción que no seu momento, con bo sentido, porque coñecía o tema razonablemente ben, o señor Casares trouxo aquí e nós lle apoiamos por unanimidade. Ese é o que lle imos pedir desde o goberno de Lalín, é o que lle imos pedir á Xunta de Galicia. E logo despois, como ao final dos ovos, anse ver as cascas, veremos dentro de 3 anos e medio o que hai conseguido e o que non. Veremos se Lalín cambiou pa mellor ou pa peor. Veremos a que hai máis e mellores servicios e de máis calidade. E o resto, mire, cada un fala da misa, perdón, fala da feira, según lle vai nela. Así que, ala vostedes, sigan por esa vía, teñen todo o dereito do mundo e nós imos seguir pola nosa, que tamén temos todo o dereito do mundo. Estou dicindo que o goberno de Núñez Feijóo, o que o señor Cuíña agora vilipendia, pero que hai moitos anos pois non decía o mesmo, porque dizo o señor Feijóo que esperemos que non este, ben, eu se quere recordolle, podíalle recordar algunhas cousas, pero non vou entrar neso. Non vou entrar neso. Non vou entrar neso. O señor Feijóo, perdón, o señor Feijóo creo que é un bo presidente. Creo que o está facendo ben. E, lóxicamente, claro que podemos perder as eleccións. Pero miren unha cousa. Se perdemos as eleccións, nós seguiremos en Lalín pedindo o mesmo. Exactamente o mesmo. E sabe unha cousa, nada máis perder as eleccións, se as perdéramos, que non o creo, estou convencido de que non, pero se as perdéramos, eu podo asegurar desde aquí que o Partido Popular non vai presentar unha moción facendo o que vostedes están facendo. Porque sabe unha cousa, porque terei que gobernar e terei que entenderme co conselleiro ou conselleira de Sanidade que poñan nese momento. E eu vou querer acabar que se fagan as obras e que se fagan os investimentos que están previstos para a Lalín. Ese é polo que votamos isto en contra e mañán traeremos a moción que consideramos que se debe aprobar aquí e que foi o consenso que vostedes pregonan de hai un ano. Votos a favor da moción? Abstencións? Non hai. En contra, o Grupo Popular queda rexeitada. Bueno, xa logo se me parece vostede a Beiras cando dixo que Feijóo era, creo que chamouse, sí, non algo así, porque sanidade. Cansouse de repartir millóns agora no seu discurso e non se acordou dunha ambulancia que vale 600.000 euros. É incrível o do vostede. A ver, vamos a ver. Santalla, agora que acabou o pleno, Nico dixo aquí, ao acabar un pleno,